Ola, benvidas e benvidos ao novo programa de GZ Música TV, a actualidade da música do país na túa pantalla. Dentro sumario. No programa de hoxe, ímonos de verbena con La Quinquillada. Homenaxeamos a Suso Bamonde cos 3 P's. E despedímonos de Son da Rúa co seu derradeiro videoclip. Como che vai tantas noites de troulas juntos por tantas horas. Recordo aquel verán sen parar de rumbear. Voto ten falta, amigo. No son de la ahora soy de ciudad. Ya no que me pare, vas a fotografar. Pero pa' que engañar, quiero otro festival. Buenos tiempos contigo. Yo tenía pensado llevarte a bailar, pero soy de Zorrillas y tú de Arenal. Yo quiero mi rumbita, bailar con la peñita. Tú quieres reggaetón, tonto. Ola, que tal? Estamos aquí con Rodri, máis con Dani e con Iago da Quinquillada, banda do Morraso, que vai tocaros aquí na Sala Master 20 aniversario da Revolta. E, bueno, é unha banda que non leva moito tempo tocando, inda que xa pisou mogollón de escenarios. E vamos a preguntar primeiro como foi o ano pasado. A Rodri, que tal foi a turné do verán do 22? Pois a verdade que foi super intenso. Comezamos a full tocando por salas, despois comemos a mitad dos festivales que houve en Galicia, festivales como Vilariño, Armadiña, etc. Bueno, nos mandamos unha ruta a nivel galego super potente. O estamos petando, a verdad. Vai a full, o proxecto vai disparado. Este ano tamén hai unha proxección super boa. A aceptación do público está en nivel máximo. Cuando pasan os días, solo me das alegría. Eu sigo percorrendo o camiño a facerte feliz. Contigo quiero despertar, contigo eu quero soñar, contigo e con ninguén máis. Contigo quero ir a bailar, contigo reír e chorar, contigo e con ninguén máis. A verdade é que a Quinquillada é unha banda que ten unha proposta super festivaleira, super festeira, non? Animando a bailar a todo o mundo. É un proxecto que xa vos digo que non leva... Cando empezaste, Iago? Vamos a ver de onde xa a Quinquillada. Levedes un par de anos xa. Nacedes na pandemia un pouco, non? Sí, bueno, nacemos na pandemia, ainda non estábamos Rodri e eu, facían versións de grupos coñecidos a xente para un poquinho animar a xente que estaba na casa. E ao final decidiuse montar unha banda de directo con temas propios, un disco de 10 temas que presentamos o ano pasado e que estamos seguindo presentando este ano con temiñas novos que vamos a incluir po seguinte disco, pero que xa queremos presentar a xente en directo a ver que lle parece. O peor da miña vida foi, sen dúbida, miña rula foi cando me comunicaches a miña nova profesión. E así foi, para nada por vocación. Tive que facerme sardineira do meu propio corazón. Ai, o toi, ese maldade fixo brotar unha flor fermosa, pero mala como a que a plantou. Eso quería bailar cumbia sen final, poderoso con que non deixaba de espiar. E agora solo pasos lentos, o ritmo dos ventos de dor infernal. Eso quería bailar cumbia sen final, pero serían as parellas que iban a xudar. Agora todos cerramos foliada dos osos de amor irreal. Cumbia. Para a xente que ainda non coñeza a Quinquillada, non? Porque estamos falando que son festeiros, porque non estamos entrando moito no estilo que facedes. Como se define a Quinquillada? O sea, para quen que nunca a mirou, como traedes a xente para que vos veña a mirar? Contalle, Dani. Pois pasamos dende a cumbia ata rumba, pasado por ska, rock, é un estilo moi festivaleiro, tocamos todos os paus e invito para todo. a vir a un concerto e así sentides o que a Quinquillada e mirades o que se salta
é o que se baila. A xente suda moito con nós, así que para besar os quiliños está perfecto. É un grupo, deixade a ruta do colesterol e vide a ver a quinquillada. Sintes no peito un latesar, a luz comeza a despertar, descubrir quen fará máis doado teu andar. Camiños por percorrer, batallas para non perder, como a flores buscando sol dende o mencer. Seguirei guardando no recordo esta noite na calor, xunto coa túa voz. Non escondas negas porque queremos con nós, o nube da fogueira vai forzando a historión, que as faíscas te guíen polo vento até sair o sol. Fronte ao mar alumean os teus sonhos, ven saltar nesta noite de San Juan. Fronte ao mar alumean os teus sonhos, ven voar nesta noite de San Juan. E bueno, falaba Iago de que había temas novos, non? Vai habendo que a banda vai evolucionando. Que nos fala un pouquiño? Contanos, contanos ti, Dani. Como calón de tira entón ahora a quinquillada? Como son estes temas novos? Pois os temas novos van seguindo un pouco a mesma liña festivaleira. Despois de todo o ano que pasamos, ganamos un mogollón de experiencias de como mover o público, de como o público sinte que ti estás arriba e o que che pide. Entón, con toda esa experiencia fixemos varios temas, que xa vamos a presentar hoxe, aquí algúns, temos varios vídeos preparados. Nesa temática van a ir todos, festival, festa e para diante. Bueno, pois moi ben, xa sabedes, non sei se queredes dicir algo máis vos ou... buscádelo polas redes sociais, buscados nos festivais, buscados nas salas de concerto, a quinquillada, e que ades cun temiño ao vivo deles aquí hoxe na Sala Master en Vigo. Chao. É moi dura. Por eso quero que cantedes conmigo e que barredes por todos eles, por los que están, por los que no están tamén. Gritade conmigo para que nos escoiten no fondo do mar. Moitas vidas ficas a nos mares. A bo porto quero chegar, sentir que estou no meu fogar, deixar atrás o bravo mar e a familia de novo abrazar. Sinto como lates o corazón, loitando no mar, sostendo o timón, contando as mareas, a vida e navegar, buscando ese faro que me ha de guiar. Esta canción fala da vida, dos que están e dos que non. Por iso quero invitarvos a celebrar a vida hoxe aquí, a celebrar que estamos xuntos, a celebrar estes 20 anos de revolta. Rubén, ven aquí, ven aquí. Invito-vos a que vos apertedes, joder. Que viva a vida. De verdade, e que viva a revolta. Por 20 anos máis, xente.
Estamos aquí co Xosé, o Leo e máis o Roberto, 3 P's para Suso Bamonde. Entón, con ese nome que tedes, o primeiro é por qué? Por que 3 P's para Suso Bamonde, Leo? Bueno, pues eso, como estamos na militancia musical, pois cada vez que nos chamaban para algo, pois era, bueno, 3 P's para isto, 3 P's para aquilo, 3 P's para un banco, 3 P's para un Suso Bamonde, 3 P's para o que faga falta, para o que fraja falta, me digo. Sí, o de Fraga, aquí estamos no paredón de Galegos Ilustres, por certo. Entón, claro, pero o proxecto 3 P's, xa vou preguntarlle a ti, Xose, o proxecto, perdón, 3 P's, sempre estivo enfocado a cancións de Suso Bamonde, un proxecto que nació de outra maneira, agora afrontades ou colledes a música de Suso. A verdade é que nos xuntamos nunhas noites de Compostela nunha taberna que era o Couto Misto, e ali cada semana pois botábamos unhas pezas un pouco en homenaxe pois á música portuguesa, aos cantautores ibéricos, e unha das noites que máis, digamos, conexión houve coa xente foi a de Suso Bamonde, non? Os seus temas son archicoñecidos e teñen unha calidade abrumadora, non? E entón a partir de aí, que éramos un grupo como máis amplo, houve un convite comunitario pois para xuntarse alrededor da obra de Suso, porque ademais creíamos que, bueno, había un certo esquecemento, e dai xurdiu a idea de poñernos mans á obra, cada un coa súa lírica, coa súa retórica, e revisar un pouco a obra de Suso e gravala nun disco. Sí, no, porque o proxecto este, aparte de, bueno, nace como nos conta Xose nunha noite de Compostela, no Couto Misto, pero agora xa hai un traballo grabado, non? Roberto, como foi o proceso de levar isto ao disco? Bueno, hai que decir que antes do Couto Misto xa estábamos no Dado Dadá, no Dado Dadá Club de Jazz, cando os 3 P's éramos 4, pero eso é outra historia que xa contaremos outro día. Nos, a verdade é que fomos coincidindo 2 a 2, en algún momento xuntámonos os 3, que foi precisamente nesta época do Dado, que logo derivou no Couto Misto. Nada, así tocando e bebendo e tocando, pensamos en darlle forma a aquilo que estábamos facendo de forma así máis aleatoria, non? Pois agora facemos isto, facemos aquilo. E pensamos que pois a maneira era rescatar o Suso, sobre todo porque nos parecía que as súas cancións estaban como que quedaban un pouco maltratadas por como chegaron a nós hoxe en día, non? A mellor o arranxo, a maneira de gravalas, a saber as circunstancias daquela, non? Por exemplo, a min personalmente hai moitas cancións que realmente coñecín de Suso porque as facía o Leo e dicía, hostia, ese tema como mola, pero logo escoitaba original e non me gustaba tanto, pero claro, a canción. Entonces foi unha cousa que saliu un pouco dos tres, pois vamos a dar forma a isto, que podemos facer? Pois creo que o máis xusto que podemos facer é rescatar esas cousas, esas cancións do Suso. Cada quen propuxo as súas, cada quen capitanea as súas cancións. Temos 3 por cabeza en principio. E o resto pois colabora como músico en cada unha dos temas. Cando as cousas buscaban os seus nomes, eu xa te buscaba. Eu xa te procurei no comezo dos mares e das chairas. Cando Deus procuraba compañía, eu xa te procuraba. Eu xa te chamei cando soio a voz do vento soaba, cando o silenzo chamaba polas verbas, eu xa te chamaba. Eu xa te namorei cando o amor era unha folla branca. Bueno, Suso Bamonde é coñecido pola súa trayectoria como cantautor, pero antes xa empezara, no, aquel proxecto de Marco Valorento. Non sei, Leo, hai cancións daquela outra época? Todo o que levades o disco, o que tocades no directo é máis ben da época xa máis, digamos, guerrilleira e cantautor? Pois mira, eu sempre pensei que, claro, de Marco Valorento non se sabe nada. Sábese aquela noticia que non sei se no Faro de Viejo, así, non? E, de feito, corríxena en Marco Valorento
Barorento, e nós dicimos Barolo, ti dis Barolo tamén, non? O noso Barolo, Barolento. E entón creo que é unha hipercorrección, eu defendo Barolento, claro. E eu sempre pensei, non, pois o rollo Dylan, non? Que empeza ali en Minnesota cunha banda, tocando os teclados e depois é cantautor, non? Pero non, Marco Barolento xa era un proxecto super avanzado, dunha banda que xa escoitaban na época, o que estaba facendo naquel momento xusto estaba indo o que estaba facendo Leonard Cohen, e era un referente para eles, pero facíano como banda, sabes, super avanzado. E creo que aí, non sei se alguén o saberá, pero creo que aí xa eu creo que está a man de Suso, non? Que para min é o que mellor armoniza a aldea global coa terra, non? É capaz de facer pasar unha versión como el fai, eu creo, de Caste dos Celtas, realmente é This Land Is Your Land, non? A nova música ponlle a el, e eu creo que é unha apropiación de This Land Is Your Land de Buddy Guthrie, e é capaz de facela pasar por unha ocasión nosa, non? E queda que nin diola, e creo que foi capaz de facer iso, non? De que non se note, que non son nin daqui nin dalá, e ao fin e ao cabo son da aldea global, na que vivimos todos, non? Agora. Queremos unha troneira contra o cemento en Ribeira, no mellor rico orgulloso, bello burro xe mafioso. Que chova, chuvia toda nova, que chova, chuvia toda nova, que chova, chuvia toda nova, que chova. Que veñan as coriscadas e leven as alcaldadas, e venen polos tellados de tantos aproveitados, que perdan son os sombreiros, ricachos usureiros, e que lles bote unha praga os herdeiros de Fraga. Que chova, chuvia toda nova, que chova, chuvia toda nova, que chova, chuvia toda nova, que chova. Sabedes que Z Música vimos de Cangas do Morrazo, e tamén ele ali Bernardino Graña, que é un poeta que ten moito peso tamén nas cancións de Suso. Entón, a pregunta obligada aí pasose esta, vai estar Bernardino Graña presente no voso concerto? Está Bernardino, está Darío, Xoán Cabana, está Manuel María, por suposto, Celso Emilio Ferreiro. Hai que ter en conta que Suso pode que sexa o autor que máis poemas musicou en galego, e mesmo tiña unha conexión directa cos poetas, é dicir, moitos poetas mandaban manuscritos, poemas que aínda non foran publicados para que el puxera música e de alguna maneira utilizar ese altofalante que era a música, que era brutal, non? Entón, evidentemente, esperamos estar no Morrazo, por certo, a ver se nos convidan, sobre todo porque Suso ali tamén fixo das súas, e será unha festa seguro cantarles ali a Bernardino e a quen faga falta, non? Me vin a regresar a terra, mas é todo aquilo que soño. Pesado de ti xa fora sempre miña, pesado de ti xa fora sempre miña, e foi de matar o niño, o bico e foi de novo corazón adentro comprender a existencia e a dosura como en mí mañana sin luz túa, como en mí mañana sin luz túa, como en mí mañana sin luz túa, como en que Suso ten tamén moito peso, que eu penso que o primeiro disco feito para nenos en galego no país era del. Aí aparece tamén ese traballo, non? Sí, o tema é que todo o deseño fai unha chiscadela iso, non? O deseño é moi naif, é moi como se fora nun blog, non? Pero bueno, aquí o responsable da versión máis directamente infantil é Roberto, inda que Galiza está en Soños na Gaiola tamén. Pero vamos a botarlle un ton a Roberto. Bueno, realmente para min foi un tema que me gustou especialmente, e ademais é que fun o primeiro dos tres en ser pai. En aquel momento andaba xusto niso. Dentro do repertorio do Suso, esa é unha das variantes. Entonces pensamos,
cadrou que dixemos, ten que estar, tamén ten que haber algo desto. É unha canción que evoluciona de forma curiosa, porque no disco a verdade que está así bastante light, bastante, podemos decir, infantil, pero foi evolucionando un pouco máis punky. Debe ser porque queremos que sexa para nenos, pero queremos que os nosos nenos sexan un pouco punkis. Sin sair do meu fogar, no meu barco de xoguete, sin sair do meu fogar. O barco e o tema, pois xa sabedes, nenos punkis, vellos tamén guerrilleiros, todos valen, todos poden entrar e todas poden estar na música de Suso Bamonde interpretada polos 3Ps. Bueno, ahora sí, máis nada, un saudiño, ata logo, chao, chao. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. Triste yanquizuga povos lurpio Horacio Sam. Dime que foi que fixeche do arriscado capitán. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. Torbo General Barrientos, fociño de Lubicán. Dime que foi que fixeche do arriscado capitán. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. Puro soldado sumido nunha noite de alquitrán. Dime que foi que fixeche do arriscado capitán. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. Manso aborixe que morre sin defender o teu pan. Dime que foi que fixeche do arriscado capitán. O bravo condor andino pregunta por seu irmão. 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 É raro que presentar un videoclip novo non sexa motivo de alegría, pero neste caso falamos do derradeiro traballo de Son da Rúa, en P. Quedades con eles. Xa
chegou a hora. Vai rematar un ciclo, xa chegou a hora. E aqueles que pasaban de nos falannos agora. Acende ese micro que non aminora. Teñen moita clase pero non traballadora. Bota pra fora, chaman a esa rapa Zamora. Nacis pola rúa con pintas de Rafa Mora. Con arroz igual de pola súa cazadora. E nos medios ninguén os ignora. Fuck, sempre quixeron ser máis que a ti, máis que a el, máis que a ela. Xa temos máis canas que ganas fela. Non fixemos isto por ser estrelas. Ti nunca sonache rap, sonas camela. No más para puto Abascal. Na sala atrás dun cristal. O son da rúa non o cala un fiscal. Querían petar moito neno rollo bisbal. E tras escutarme o grupo tiñan hernia discal. E agora aquí mos deixar. Están poñendo temas nosos até polo luar. Están chamando localitos que vayamos tocar. Eu morao de vaqueritos pola barra dun bar. Cun par de problemas a meia tarde. Teño moita boca por ela se perde. Con todo o que pasa pouco arde. Polo menos dame lume pra prender un verde. Verde, ese medo irracional. Tira sempre pra diante cando todo vaya mal. Que porque protesto por todo chaval. Non me sei o Padre Nuestro, sei na internacional en jalejo. E logo onquimos rimar. Que porque deixamos isto non paran de preguntar. O salseo de merda para Shakira Piqué. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Tende gravar aquel tema pola sede do PP. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Por moito que escureza sempre mantemos la fe. Crecer, aprender a despedirse. Rematan etapas que comezan de rapas. Compoñer unha forma para espirse do que construímos dende 6 anos atrás. Era de metal, non de rap, pero a vida unha odisea, xa parecemos Homero. Mantendo o principio xa chegamos ao final. Mantense o franquismo nesa audiencia nacional. Ei, ei, sí, xa foi demasiado crazy. De rimar entre birras a telonear a Casey. Pasaban de nos, pero aquel día que a ver si Zápanos entradas, veña neno, tira mercy. Ah, la vida es un ciclo. Moita festa, moito litro, moita people. Partimos festis como a Diplo, pero xa chegou o momento de acabar este periplo. Como a tribu, molla está a escoitarnos o legado. Somos pólidos en este prado. Estilo sórdido, danos por acabado. Seguimos en pé de guerra ca memoria do logrado. Levando a voz dun pobo por toda Galiza, con ondas sonoras que velos erizan. Nunha industria musical que te idiotiza. Non Lambercus de festis non monetiza. O panorama xa parece o puto sálvame. Estes dous son meus irmáns, así que cálate. Con máis clásicos de traxes e con chándales. Escoitan este tema, todos dicen veña, válgame. Menuda liamos no salón de plenos. Como a Froilán dispararonse no pé. Quixeron calarnos, non fomos a menos. Pisamos freno, pero a loita segue. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente, pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Tende gravar aquel tema pola sede do PP. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente, pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Por moito que escureza sempre mantemos la fe. Sempre mantemos la fe. Soterramos la semente, pero a loita sigue en pé. Nacimos en terra de Broga. Qué bonito da Valvira.